Os fregueses de Vilariño xa teñen en funcionamento os aseos públicos do templo. Despois dun mes de traballos, o Concello de Cambados deu por rematada a actuación na igrexa. E, bueno, é certo que isto xa levaba uns cantos anos a voltas, en principio cos permisos de patrimonio, e despois, bueno, algunhas cuestións co tema de espacio, e finalmente, bueno, se solventaron esas discrepancias que había, e finalmente, pues, bueno, pues podemos xa dar hoxe por presentado e por inaugurado que son estos servicios e aseos. A obra non estivo exenta de polémica. Ademais da tramitación dos permisos de patrimonio, o proxecto topouse coas reticencias iniciais do Arcebispado de Santiago e do párroco de Vilariño. A Asociación de Veciños O Batuqueiro chegou incluso a organizar unha campaña de apoio a estas instalacións que conseguiu a sinatura de 800 veciños da zona. Hoxe as trabas iniciais parecían esquecidas por todas as partes. Yo siempre he estado pidiendo también y colaborando para que se hiciese esa división. Queda bastante servicio y muy bonito y muy bien. Xa empezamos con isto pois nos 2014, en fin, pois nesto pois tuvo unha serie de permisos de que hai que cumplir con todos os requisitos e bueno, agora por fin vémolo terminado, estamos contentos que se fixeran, é unha necesidade primordial. Os baños públicos realizáronse no adro da igrexa e leváronse a cabo grazas a unha chega de 6.000 euros do Concello de Cambados. Basicamente era botar un piso e instalar todos os inodoros, os váteres, hubo que facer tamén unha división, o cuarto, bueno, pois inicialmente era todo un único elemento e agora o que se fixo, pois bueno, dividilo en dúas partes, unha queda como almacén de trastos, que era o que antiguamente, primitivamente era, e a outra parte, pois é un baño que cumple con toda a normativa de accesibilidade. Dende o Concello apuntaron que os novos baños darán tamén servizo aos veciños noutros días sinalados, como festas ou outros eventos que se celebren no templo.